Visibilizar a muller en todas as facetas da vida é un dos obxectivos do movemento do 8M e hoxe no Instituto Castro Alobre de Vilagarcía puxeron o seu grande área. Coa figura da atleta Catherine Schweitzer como referente, chamaron a atención sobre o papel da muller no deporte. Aproveitouse que ia estar de aniversario a maratón de Boston, na cal competiu por primeira vez unha muller que tiña un dorsal. Todos puxémonos este dorsal co número da primeira muller que correu oficialmente nunha maratón. Dimos 2 voltas ao campo, simplemente para reivindicarnos. Para reforzar o simbolismo da carreira, alumnas e alumnos vestiron o dorsal desta pioneira. As mulleres non podían correr por mitos de que se corríamos era pouco feminino, se nos descolgaba o útero. Entón, ela e os seus amigos cos que corría axudárona e apuntaron na carreira e foron eles a buscar o seu dorsal, xa que correr sin dorsal é como se non te mirara nadie. A histórica intervención de Schweitzer foi no 1967. Case 45 anos despois, a situación das mulleres é moi diferente, aínda que non exenta de trabas. De aí a importancia de visibilizar referentes para as novas xeracións, como son as dúas atletas, alumna e exalumna do Instituto Castro Alobre, que hoxe exerceron de madriñas da proba. Llega un punto en el que a una mujer le cuesta más ser seleccionada con un equipo más grande y a lo mejor las ayudas o las recompensas que te ofrecen los equipos al ser mujer no son quizás tan justas que si fueras un hombre. Un caso que pasó este mismo fin de semana, que hubo un campeonato de Europa de atletismo, que en Portugal todas las portadas de periódicos eran sobre sus atletas chicas porque consiguieron muchas medallas y en cambio aquí salía sobre la liga, creo, o sobre fútbol. Y creo que sí que es importante dar a conocer a esas chicas que están compitiendo a muy alto nivel, que tenemos atletas muy buenas en España y que pueden ser referentes para que muchas niñas se motiven para empezar en el atletismo. Porque a pesares do camiño percorrido, a loita pola igualdade é unha auténtica carreira de fondo. Mais que nada, non para superar aos homes, senón para ser todos iguales, que é o que debería ser normal, porque todos somos iguais.